Imos adiante neste tempo de actualidade local. Estamos neste 14 de outubro, martes. Me acompaña nesta entrevista Sara Garea. Son poucas as que facemos xuntos, Sara, bons días. A verdade é que sí, que temos que facer máis, Temos que facer máis xuntos. Pero hoxe tamén temos outra entrevista é verdade, na que anunciaremos unha nova moi importante. Pois sí, a verdade é que sí, estamos contentos. Pero antes imos a falar do balance dunha reunión que tivo lugar onte aquí en Santiago de Compostela, no ensanche de Santiago de Compostela, por unha problemática que acontece en Santiago de Compostela. Falamos de ruídos, falamos de ocio nocturno, falamos de sentido común a veces non aplicado ás noites en sí mesmo, macropelexas que se están chegando a titulares que, según escoitábamos tamén, pois poden acabar nunha desgraza que non queremos en Santiago de Compostela. Son tantas as problemáticas de aqueles que vivimos no ensanche compostelán que queremos analizalas precisamente co presidente da Asociación Vecinal Raigame do ensanche compostelán, o cal temos neste estudio. Xosé Durán, moi bo día. Moi bo día, e grazas polo convite. Que titular damos, así a modo xornalístico, antes de entrar en materia, da entrevista de onte? Da entrevista non, da reunión, perdón. Pois mira, vou a copiar algún medio. Decir que o Bronx se instaura en Compostela, ¿no? No ensanche compostelán. É un pouco duro, pero así se titula. E para nós é importante visibilizar os problemas. Problemas que non se visibilizan non existen, sabes? Entón, ese é o noso cabo de batalla. Levamos nesto máis de 8 anos que empezaron os problemas. Lonxe de solucionarse ou de ir a menos, nos sorprende que van a máis. E non é un caso illado de Santiago de Compostela, porque vemos que isto acontece en outras cidades. De feito, por estas problemáticas naceu Fegacústica, a Federación de Asociacións de Veciños, que se enfrentan a esta situación, ¿no? Tamén nos consta que a nivel nacional hai outras federacións que se crearon, e Fegacústica pertence tamén a esa federación estatal, para poñerlle límite ao que está acontecendo. De todos, creo que todos se lembran o que aconteceu hai 2 anos, cando asesinaron a aquel rapaz, pouco tempo despois, en Santiago de Chile, precisamente, diante dos locais problemáticos. Pouco tempo despois acuchillaron a outro. O comisario da Policía Nacional naquel momento, pretendendo tranquilizarnos, nos decía que apuñalamentos había todos os días. O que pasa que trascendera porque finara un rapaz, ¿no? Lonxe de, como lle dixemos nós, pois máis que tranquilizarnos, nos preocupa, creo que nos deixaches máis preocupados aínda, ¿no? Sara, o Bronx está no ensanche compostelán. Estamos falando de pelexas, tristemente de persoas falecidas novas. Estamos falando dun conflicto, ese do ruído e do descanso veciñal que non é bello en Santiago de Compostela. Sí. En fin. Xosé Manuel, falaba de que hai 8 anos que xa estades a vivir con esta situación de macropelexas, violencia, inseguridade, intranquilidade no barrio do ensanche, pero que a principios deste mes, o xoves 2 de outubro e o sábado 4 de outubro, vivíronse pois verdaderas batallas campais. Que pasou? Pois mira, realmente o que levamos vivindo non eran macropelexas. As macropelexas é a nova dimensión deste problema, ¿no? Da mesma maneira que hai lumes de cuarta xeración, vemos que hai unha serie de negocios de ocio nocturno de nova xeración que utilizan a rúa como unha extensión gratuita dos seus locais. Empresarios sin escrúpulos. Estou falando dunha minoría que creemos que non supera o 5%, según os nosos datos, non supera o 5% do sector da hostelería, pero que causa máis do 95% das incidencias que nos teñen reportado os veciños. E que mancha o bo facer dun sector, que non... En mancha sentímolo moito, pero eu creo que tamén dentro da hostelería deberían tamén dar un paso ao frente. Porque esa nova xeración de negocios que utiliza a rúa como unha extensión gratuita do seu local,
O peor de todo é que o fai co beneplácito do Concello e coa inacción do Concello. A nada que o Concello fixera cumplir a legalidade que hoxe hai vixente, xa se eliminarían moitos desos problemas. Pero non imos máis alá. E o que pedimos, porque así non lo teñen comentado incluso a propia Policía Nacional, pero tamén ten as más atadas, os propios axentes, era que se cumplira o que a normativa autonómica, que é tamén outra na que estamos, outro cabalo de batalla no que estamos metidos, se equipare a Europa. E temos un exemplo moi claro no Estado español, que é o País Vasco. O País Vasco reduciu o horario de pubs e de discotecas en zonas residenciais. Non é posible convivir en zonas residenciais con este tipo de negocios de última xeneración que alteran un dereito fundamental. Estamos falando dun dereito fundamental que é a saúde das persoas. Xa hai moitos compañeiros de outras asociacións que están actuando legalmente, vía penal, porque cando alteras o dereito fundamental das persoas, a cousa vai vía penal pola Fiscalía de Medio Ambiente, contra este tipo de negocios. E non solo... Agora están pechando, Xosé, para aqueles que non se movan moito na noite, non saiban da hostelería, agora están pechando estes locais, e cal é esa proposta de adiantar o horario de peche? A proposta en Santiago. En Santiago, pois é moi fácil, as discotecas a 4 da mañá e os pubs que teñen que pechar e cumplir a normativa a hora a unha da mañá. Os pubs a unha. O pubs a unha, en zonas residenciais ás 2 da mañán, pasa no casco, na zona monumental, e pasa no ensanche, con tal de que pecharan ás 2 da mañán e as discotecas ás 4 da mañán, creo que xa se solucionaría moitos dos problemas. Pero o que non ten razón de ser é que haxa neste barrio 2 afters con licencia de bar que non poden ter música ambiente, e o teñen, que teñen licencia de bar e podrían vender cafés, pero ningún deles vende cafés, a nada que fixeran cumplir a normativa que hai hoxe en día, a ordenanza municipal, xa estaba. Que pasa? Que cando isto yo plantexo ao Concello, che poñen diante da mesa as inspeccións. E aí sí que queda clara a connivencia e a complicidade, porque as inspeccións fanse no mes de agosto. Teñen os limitadores de sonido apagados, co beneplácito do goberno municipal e dos distintos gobernos municipais, porque ata estes momentos ningún grupo municipal, e non só falo de Santiago, sino falo de toda Galicia, incluso de todo o Estado, foi capaz ou tivo o valor de poñerlle freno a isto. E aos políticos lles diría o seguinte, porque en breve temos eleccións municipais. Unha das cousas que vamos a pedir todas as asociacións de veciños implicadas neste tema, estou falando tanto da Asociación Ríos Arela como da Asociación Fonseca da Zona Monumental, como nós, que vivimos e somos, digamos, os representantes veciñais nestos entornos, vamos a pedirlle un compromiso concreto que é, como mínimo, cumplir e que o expresen así nas súa campaña, nas súas campañas electorais, cumplir a legalidade vixente. E non só cumplir a legalidade vixente e as ordenanzas municipais, senón, para que vexades unha proba da complicidade, que é volver ao 2020. Porque no 2020, para compensar as perdas do sector de hostelería, se aprobou unha normativa que lle permitía unha ocupación maior da vía pública. Bueno, pois esa normativa a día de hoxe sigue vixente. O único que lle pedimos é que volvan a retraela, sí. Seguramente moito vos sorprenderedes, pero sigue vixente. Nestes momentos, o sector da hostelería é un auténtico lobby, o que nos sorprende, porque o vivín en primeira persona, porque tuve a oportunidade de recibir a chamada dun presidente dunha das asociacións de hostelería máis representativas da cidade, reprochándonos que animáramos a veciñanza a presentar denuncias, a que tuveran partes médicos,
porque alegan o mismo que alega a administración. O mismo noutro medio onte me decía, no, fixemos unha consulta á delegación do goberno e nos reportan aquí que apenas hai incidencias. Eu que lle contestei é, pero é que a realidade non é de papel. Os políticos e as autoridades policiais, que despois vamos, se queredes, a ese tema, que consideran que eu teñen a visión da realidade que en base a informes descoñecen completamente a realidade e son uns inconscientes porque este problema lle vai a explotar nas mans. Explotou ya o anterior alcalde cando foi o asesinato daquel rapaz, ademais en vísperas electorais, son consciente que debeu fibrilar. Naquel momento se encheu o ensanche, a zona nova, de policías, había policías por todos lados durante 2 meses, pero o problema segueu aí. A policía non é digamos, unha ferramenta necesaria, pero non é suficiente, porque depois entramos noutro problema engadido, que é o tráfico de drogas, e digamos, o pulo que colleu o tráfico de drogas nesta zona, despois de que pecharan o Banco do Pobre, os 2 pisos que traficaban na zona de Santa Marta e no Banco do Pobre, precisamente por presión social. Son unha problemática, a hostelería é un lobby, hai inacción por parte do Concello, son aseveracións que está dando Xosé Manuel Durán que levan a vertilas despois de tanto padecer. A falta de descanso, falaba tamén de moito que se vai xudicializar. Xa están xudicializados estes temas dos afters, estes temas do ruído, esas discotecas. Están na xustiza, van a estar na xustiza? Non, están na xustiza. Están na xustiza. En concreto, un deles xa está en vía judicial, sorprendentemente, coa unanimidade de toda a xunta de propietarios, incluída a propietaria do local dun destes afters. Porque non só eso, claro, que ainda por riba lle debe 6 meses de... Ainda por riba e impago de 6 meses. Claro, o que quere tamén é liberarse dun problema. É un problema moi grave, é un problema tan grave que só tiñades que escoitar o sufrimento destes veciños, non só desta comunidade, sino de todos os que viven alrededor. Esta semana pasada, outro sábado, me veñen unha veciña, eu que traballo moi cerca deste after, dos 2, precisamente, mira, xa está a policía outra vez aí. E ao día seguinte, o domingo, queiman o contenedor que hai enfrente. Xusto, non sei se o vistes. Sí, aquí o carón, sí. Entón, o sufrimento de toda esta xente e de outra xente que xa abandonou, porque me consta que moitos abandonaron, porque aparte teñen negocios, porque tuveron amenazas. Ese é outro dos detalles que me gustaría falar, porque todos eles reciben amenazas. Moitos deles non queren dar a cara por medo a represalias, e non estou falando só de comercios, que sería comprensible, pero tamén é comprensible por parte dos propios veciños, que tamén teñen medo. Por eso tampouco presentan denuncias. Ao meu veciño, hai uns meses, lle romperon a cara. Un cliente pasado de voltas, porque esa é a nova xeración da que falaba. A partir das 4 da mañán, a partir das 5, que precisamente é onde teñen lugar estos asesinatos, non sei como chamarlle, se legalmente se pode chamar asesinatos, pero estas mortes pasou co rapaz pero pasou aí poucos meses con aquel comerciante da Praza de Abastos que osou increpar a esta xente. Xa che día a policía a partir das 4 da mañán procura non discutir con ninguén. Porque non distinguen, de logo esta xente, lamentablemente, eu creo que son unhas víctimas, porque unha vez que estás alcoholizado e drogado, non distingues un uniforme dunha farola. Temos vídeos dos propios veciños onde ves como lle agreden a propia policía, como ves a xentes da policía local correndo a refuxiarse en Santiago de Chile, precisamente, diante dun dos negocios. Visualizamos un vídeo diante da discoteca grandota, onde teñen lugar moitos destes problemas, refuxiarse no coche da policía cando unha morea de xente saltaba contra el, non? Unha agresividade... Sí, extrema. Esa é a nova xeración da que estamos falando. Entonces, estos locais, para evitar problemas dentro,
para que eso non lle reporte a eles, dan orden aos seus porteiros para que boten a esta xente fora. Onte na reunión estaba presente un destos empresarios sí, que incluso justificaba que tiña hasta 4 porteiros para evitar este tipo de cousas, non? E claro, unha vez ali fora xa se poden matar, e además ves, cando che comparten os vídeos, eu animaría a todos os ointes que vivan esta situación a que graven, sempre que cando non nos implique a eles ou quede claro desde onde están grabando, ¿no? Que graven e compartan estas imaxes, porque vos aseguro que se virades estas imaxes, se as autoridades viran estas imaxes, por eso para nós é tan importante visibilizalo na televisión, tamén na radio, pero as imaxes son máis impactantes todavía. Porque un problema que non se visibiliza non existe. Lamentablemente, para vos, que supoño que non faredes, e moitos dos ointes non farán vida ás 5 ou 6 da mañán, sí, están vivos, pero non fan vida nocturna, igual lle sona extraño. Realmente, a xente que o padece, que vive esta situación, vive un auténtico inferno. Pero en silencio, claro, porque ademais non son capaces de denunciar. En concreto, por exemplo, vos podría contar a altura do número 5 de Santiago de Chile hai un piso de traficantes de droga, un piso que leva anos funcionando, que a pesar da redada daquela famosa operación Barrido do 2023 antes do Xacobeo, donde prenderon precisamente en Santiago de Chile a un empresario co coche cargado de coca nun parking o Gran Vía, a pesar de eso, desa operación Barrido, este piso e o Banco do Pobre seguiron funcionando. Alguén debería empezar a investigar por que este tipo de cousas suceden, non? Pois esa xente do número 5 vive un auténtico inferno. Estaban onte presentes na nosa xuntanza. E cando isto queren levar a xunta de propietarios, ao día seguinte aparecenlle papeliños nas portas. Eu fui vítima de tres ameazas xa, por parte dun do Banco do Pobre e agora por parte dun, cando falaba precisamente desto que está pasando en Santiago de Chile nunha farmacia de aquí, o día seguinte recibo unha ameaza por Telegram pedíndome que me metera na miña vida. Por Telegram? Sí. E además alguén que xa tiña identificado. De feito, bueno, entón, eu creo que se visibilizamos os problemas, eu creo que eles non se queda. Vou a facer caso á comisaria da Policía, a nova comisaria da Policía Nacional, que di que non pasan de aí, ¿no? Que simplemente son amenazas porque teño máis que perder si isto sale á luz, ¿no? O deles funciona ben sempre cando sexa, digamos, underwood, ¿no? Por debaixo da terra, que non se visibilice demasiado, ¿no? Entonces siguen traballando. Pero o tráfico de drogas é impresionante e, ademais, é un sector económico parásito de esta xente. Eu creo que esta xente, este público alcoholizado e drogado son víctimas de toda esta situación co beneplácito das autoridades. Vou dar un detalle que nos sorprendeu a todos os que estábamos presentes nesa reunión no Concello, cando ti me preguntabas que dio o Concello ao respecto, ¿no? Porque foi pública. Co xefe concelleiro de Seguridade do anterior goberno municipal. O xefe de noite da Policía Local dinos textualmente: o problema do bar estilo solo é un, que a clientela non é do agrado dos veciños. Por suposto que non é do agrado dos veciños, como estou seguro que non sería do seu agrado se tuvera que vivir aí, ¿no? Ou comentarios da policía, bueno, sobre todo cando chamas a policía local e as respostas vexatorias que che a min e a outros veciños, ¿no? Pero a resposta da Policía Nacional con respecto ao tráfico de drogas, porque eles son os competentes na materia do tráfico de drogas, non podemos facer gran cousa. É tal o grado de consumo que hai que actúas hoxe nun piso e mañán xa están noutro. Non damos feito. E nalgún sitio teñen que estar. Dixen, moi ben. Claro, nalgún sitio teñen que estar, mentre non sexa no Obradoiro, ou nos baixos, ou debaixo da vivenda da comisaria, ou debaixo do delegado do goberno, claro. En algún sitio teñen que estar, ¿no? E que estén aquí na periferia. Non é casualidade
que este tipo de situación se den na periferia da cidade. Non é casualidade que se dé nunha rúa, hai varias rúas no ensanche baixo, como din as inmobiliarias, donde os maioría dos propietarios destas vivendas non residen, porque os propios veciños propietarios que residen pasan un auténtico inferno. E aí sí que lle pediría a solidaridade desta xente, porque as súas propiedades están perdendo valor, e máis que van a perder. Xosé Manuel, onte na reunión celebrada no Centro Sociocultural do Ensanche, que creo que, como nos comentabas, foi multitudinaria, saíron uns puntos, non? Nos que queredes reivindicar pois unha maior presenza policial, o adiante do peche nocturno, a limitación de licencias. Que máis puntos? Mira, por resumir, son varias peticións. Aos veciños pediríamoslle que visibilicen estas situacións, que as compartan cos amigos, coas redes sociais, que nos as compartan tamén a nós, a Asociación de Veciños. Aos veciños das comunidades, ás propias comunidades de propietarios que actúen legalmente, porque a lei o permite, a lei de división horizontal o permite, que actúen contra aqueles pisos e locais, como estamos facendo e outros xa fixeron antes, que alteren a convivencia, que non lle vai a costar cartos, porque vai con cargo ao seguro de responsabilidade civil da propia comunidade, que lle permite contratar o abogado, o procurador, e seguramente tamén o detective privado, que será necesario, porque o que ten carga probatoria, non ten carga probatoria os vídeos que a xente grave, non? Claro. E non lle vai a costar cartos en este sentido. Vale. Por outro lado, aqueles veciños que estén sufrindo e teñan partes médicos ou informes médicos que o avalen, que actúen penalmente contra estes locais, porque é, digamos, unha vulneración dos seus dereitos fundamentais. Houve casos sonados no Estado, en España, o sea que é perfectamente viable. Despois, as autoridades municipais, o que lle pedimos é que como mínimo, fagan cumplir a legalidade, as ordenanzas municipais, con respecto ao horario. Nestes momentos fan a vista gorda, ves cantidad de locais que pechan a hora que lle espeta, que abren a hora que lle espeta, que emiten ruídos cos limitadores apagados, non hai inspeccións, e cando as hai en obreao cando non hai actividade, simplemente para cubrir o expediente, que fagan cumplir a legalidade. Si solo fan cumplir a legalidade que hai hoxe en día, che podo asegurar que a mitad dos problemas estaban solucionados. E despois, ao Concello, pedirlle, el teñen marxen, é certo que é unha normativa autonómica, pero os Concellos teñen marxen, como tuvo o Concello de Lugo, que adiantou o horario de pecha de discotecas e zonas residenciais ás 6 da mañán. E o Concello pode perfectamente adiantar ese horario de peche si quere. Pero, como dixen antes, hai unha auténtica complicidade con este sector. E creo que o fan porque son inconscientes do que está sucedendo. Me consta que seguramente, como foi así, onte algúns concelleiros quedaron impresionados das imaxes que saíran na televisión e dos comentarios que se vertiron na televisión española. Por iso digo que son inconscientes. Descoñecen a realidade que en algún momento, non tardará moito, lle estoupen as mans. Pero é a súa responsabilidade, non? Sí, porque estamos os medios locais falando de unha problemática local, pero son medios nacionais os que se están a facer eco. Os que se están facendo eco. O sea, Televisión Española, Cuatro, entre outros, moitos medios nacionais. Entendo que é unha problemática que lonxe de ser localista ten unha dimensión de o que acontece en Santiago de Compostela non está sendo moi normal. No. Para que medios nacionais veñan, que non soen facelo así moi habitualmente, a recoñecer unha problemática, insisto, que parece local, que parece que aquí sempre saiu xente, aquí sempre houve locais, aquí sempre un berrou pola rúa, pero hai algo que o está facendo especial para que estes medios si ti saíras esta noite, unha noite de un mércores ou xoves ou un venres, eu tamén saín de noite cando fui un estudante nesta cidade, e o grado de violencia que observas ás 4 ou 6 da mañán non é normal. Non é normal
que vexas pola rúa sin presencia policial as navallas a modo de ameaza, como temos compartido en redes sociais cando os veciños nos comparten estas imaxes. Non pode ser que anden así. O propio comisario nos recoñecía, isto non sucedía na nosa época, nin hai moitos anos, non somos tan vellos. O propio policía dixe, eu non podo, comisario, nunha reunión, o anterior comisario da Policía Nacional, eu non podo mandar un axente, porque os deixo vendidos. Non podo mandar unha patrulla dunha parella de axentes, porque a este home que está aquí diante, nos señalaba naquela reunión no Concello, o amenazaron cunha botella cortada. Sabes? Teñen que mandar ver os axentes. As grabacións que compartiron os veciños, donde ves, sobre todo, a maior parte dos problemas, non digo todos, pero a maior parte dos problemas son problemas de celos, donde a peor perxudicada son as mulleres, porque temos visto este sábado que comentabas ti, hai 2 sábados, patearon, un home pateou impunemente, porque non había presencia policial naquel momento, na segunda lea, houve 2 leas ese sábado, unha anterior, a terceira foi o xoves anterior, patearon en plena rúa de Santiago de Chile, diante dun destos locais, patearon con toda a saña, porque aparte a violencia que se esgrime é unha cousa desorbitada, non é normal ese grado de ensañamento, como nos confesaron os que atenderon ao rapaz aquel apuñalado. A cantidad de puñaladas que tiña non é normal. Unha cousa é unha, pero que te cosan a puñaladas, demostra un grado de agresividade, e sinto, porque a mí me gustaría que a miña cidade fora coñecida por outros motivos, ¿no? Lamentablemente somos noticia por desgracias, pero non as autoridades, tanto a Policía Local como a Policía Nacional, como a inactividade e a inconsciencia das autoridades municipais non nos deixan outra alternativa que visibilizar os problemas. Temos comprobado que se preocupan das cousas cando se visibilizan. Mentre non se visibilicen, os problemas non existen. E como decía outro compañeiro da Asociación Veciño Fonseca onte, os dereitos das persoas que non se defenden nos tribunais non existen. Entonces eu animaba a veciñanza, a todos aqueles que estén sufrindo esta situación, a que actúen, que non se calen, porque se se calan e non actúan, van a sufrir, e van a sufrir moito, e van a seguir permitindo que isto aconteza. Sara. Sí, nada, quería preguntar se estades tamén a ter encontros con outras asociacións veciñais, claro, porque non é un problema que está a suceder só no ensanche, non? Senón que hoxe mesmo na prensa sae que os veciños de Fontiñas pois teñen medo por un piso no que se está a vender droga. Claro, esa é a consecuencia, xa lle dixemos á plataforma de Santa Marta cando se constituiu a propia Asociación de Veciños de Santa Marta, que foran conscientes de que se actuaban e se eliminaban de forma puntual os seus pisos de traficantes, isto iban a pasar a outro lugar da cidade, e así aconteceu. Entón, e ademais, como vedes, é na periferia, non é no centro. As autoridades teñen moi claro que eso no centro sería demasiado visible. Entonces ten lugar na periferia, ¿no? E aí onde se permite. E aí onde as asociacións de veciños e as comunidades de propietarios teñen que actuar porque a lei o faculta para ello, ¿no? Pero, indo á pregunta que ti me facías, nos este tipo de cousas canalizámolas a partir de agora a través do Consello de Relacións Veciñais, a nivel de Santiago. Despois participamos na Federación Fegacústica a nivel autonómico e tamén na Federación a nivel estatal, donde participamos este tipo de información que che estou transmitindo e porque outros a puxeron en práctica antes e lle dou resultado. Por eso nos as coñecemos ben, ¿no? É a ventaxa de traballar de forma conxunta. Que isto vai un paso máis aló da falta de descanso de si mesmo, de ter un local próximo, do barullo, da xente, do ruído, da falta de insonorización. Estamos falando de outra cousa. Sí. Estamos falando de situacións perigosas, de ameazas, de peleas, dun consumo de drogas bastante pronunciado, en fin, dunha perigosidade que va moito máis alá de algo que
que é a falta de descanso, a falta de sono, que tamén unha preocupación e que tamén se pode denunciar, ou sea, É un dereito fundamental. é un dereito fundamental, sí, pero isto parece que como que colleu unha dimensión, falando antes de dimensións, en fin, bastante complicada. Foisenos esgotando o tempo, Xosé Manuel Durán, graciñas por explicar a situación que viven o ensanche compostelán, principalmente algunha que outra rúa, Fernando III Santos, Santiago de Chile, principalmente dentro deste contexto, que ao final pois deriva un pouco a seguridade de todo o entorno. O sea, non é algo moi No, porque isto que a xente pense que non que se queda aí. Claro, tende a estenderse. Claro. Vale. Algo máis? Agradecervos. Preguntábache un titular de que o Bronx chega ao ensanche compostelán. Queres subrayar algo que dixeras? Queres apuntar algo que... Sí, deciros que, bueno, a audiencia dicille que este tipo de situacións ameaza moi seriamente coa convivencia, co noso, digamos, estándar de vida que disfrutábamos, cada vez vivimos máis inseguros. Entonces, animar a veciñanza a actuar, que actúen, que levanten a súa voz, que non se oculten por moitas ameazas que reciban. Comprendo perfectamente aqueles, pero que saiban que si somos poucos, somos os que quedamos vendidos, pero si somos moitos, somos capaces de exercer presión. E os políticos e as autoridades solo actúan si se lles presiona. Mais, diría unha cousa máis, xa que me das a oportunidade, que os políticos teñan moi presente que os veciños votamos nesta cidade. Pero estos hosteleiros non residen en Santiago. Pois unha conclusión final que eso, que algo que nos pode deixar pensando. Pois nada, simplemente agradecerche que te acercaras a estes estudos e que compartas con todos nós e con toda a audiencia pois a problemática que estades a vivir, que agardamos que se poidan poñer solucións e poida mellorar a vida dos veciños e das veciñas do ensanche e de todos os barrios composteláns. Bueno, pois a vos agradecervos a oportunidade. Eu encantado. Graciñas. A vos. Graciñas. A vos.